A partir es 1 de marzo de 2022, o Concello de Poio será o encargado da xestión da Illa de Tambo. O fito histórico que representa que a Illa de Tambo pase a ser de uso civil, que pase ao disfrute da cidadanía e que pase, neste caso, a ser competencia do Concello de Poio. Será posible grazas ao acordo co Ministerio de Defensa, titular da illa dende hai 70 anos. Trátase dunha concesión de manial por un período transitorio de 25 anos, prorrogables a 75. Pero a intención do goberno local é traballar para que sexa definitivo. Entendemos que non vai a ser necesario tanto tempo e que en 5 ou 6 anos o noso obxectivo é que a titularidade sexa xa definitiva do Concello de Poio, o que implica que, bueno, que toda a responsabilidade, todo o contido da illa xa sería patrimonio municipal do noso Concello. A concesión establece un canon anual de 25.000 euros. A contía busca garantir que se realicen investimentos en Tambo, polo que desta contía se deducirá o custo que teñen as actuacións que o Concello execute na illa. Nos agora temos que abordar pois labores de vixía, de control, establecer pois as medidas de protección do patrimonio arqueolóxico, arquitectónico, do patrimonio medioambiental, para preservalo, para respetalo, para poñelo en valor. E o Concello de Poio, desde logo, ten que estar á altura deste reto que é inmenso para o Concello de Poio asumir un espazo do seu territorio segregado da zona continental, pois é un reto, non? Entre os plans do Concello está solicitar que Tambo sexa catalogada como espazo natural de interese local e redactar un plan estratégico e outro de usos. Unha vez aí ya estea acondicionada, a intención do goberno local é comezar coas visitas dos veciños. Non transmitir á cidadanía que poden acceder libremente, senón vai haber un control, vai haber van a ser necesarios solicitar autorización. Somos conscientes do reto que isto representa, pero creemos que ten que ser así, non? Non podemos poñer en perigo a integridade da propia illa. E logo tamén creemos que é importante preservalo da especulación. Tambo conta cunha importante riqueza tanto medioambiental como patrimonial e arqueolóxica. Destacan as praias de área da illa e Adreira, o faro de Tenlo, o Lazareto de 1886 ou a capela de San Miguel do século XVI.